Na primeira semana deste mes, de outubro, celebramos a tradición oral. E diredes vos, e como a celebramos? Pois propuxémovos, non sei se vos acordades, unha actividade para facer na casa cos vosos pais, cos avós, cos bisavós, que consistía na recollida de lendas, refráns e xogos populares. Acordades vos? Sí, porque moitos de vos son xeche de xo cole e destes xa son os titores. Vale? E diredes vos, e por que temos que traer por escrito? Por que temos que traer todo eso por escrito? Pois ben, porque mirade, a tradición oral, cando falamos da tradición oral, referímonos a todos os contos, cancións, poemas, refráns, que foron transmitidos de boca en boca, dunha persoa a outra, de outra persoa a outra, pero que non quedaron por escrito. Por exemplo, fai moitos, moitos anos, imaginadevos nun mes de abril que chovía, chovía, chovía e non paraba de chover. E unha persoa ocurrise de decir, en abril augas mil. E dixo yo a veciña. A veciña dixo yo outra veciña, ao seu fillo, aos seus pais. Así foi se transmitindo, pero non quedou recollido por escrito. Por eso, propuxémovos que, aínda que os pais, os avós, dixese vos o refrán ou o xogo popular ou que vos lle preguntásedes, que o recollésedes por escrito. E agora, collimos, non todos, só algúns dos que trouxéchedes, e puxémolo no pasillo do colexio. Así que a partir, hoxe ou a partir da semana que ven, cando vosos titores queiran, podedes ir a lelos, e se non sabedes o que significan, podedes preguntarlo. De acordo? Entón, están expostos no pasillo do colexio.